Este é o espacio central de todo o santuario. É, por unha parte, a pedra que está, si vos fixades, non? O sea, por ali empezamos, aí nesas pedras acaba, logo veremos. Entón, por aproximación, veredes que isto é xusto o centro e que dentro da súa centralidade é tamén a pedra máis prominente, non? O sea, a pedra que máis chama a atención. É o que vos fixedes nunha cosa que é moi interesante, e insisto no tema de que temos que deixar os preconceitos de acabados a un lado. Nos a isto chamámoslle podio, o sea, é unha cousa que se eleva, non? O sea, que destaca, que sirve para que se retrate a figura da Moura. Como non estamos no mediodía, fixadevos que pouco se ve, non? E acabaste esa hora de vir, e se non vos digo, está aquí, non vos dades de conta. O sea, non é ningún demérito, o sea, eso é algo normal. Esta representación é un baixo relevo, O sea, é unha figura que ten volume. O sea, non é unha figura plana que está feita con sulcos na rocha. Están aproveitando as características que ten a pedra para que sobresalga. Por que? Porque está tamén deseñada para que teña un efeito dramático, non? O dramatismo radica na incidencia da luz, non? E nas condicións da súa visibilidade. Pero bueno, ademais disso, eu vos quería falar que este podio está regularizado, o sea, está escuadrado. Igual, nesta parte dianteira non é tan claramente perceptible, pero aquí atrás sí que se ve moi ben, que hai esquinas que son prácticamente en ángulo recto. Nesta parte traseira, ademais, temos unhas pequenas escadas ou, como falan os arqueólogos portugueses, uns pequenos degraus. Entón, e o último elemento, antes que me esqueza, é que xusto aquí temos unha cazoletiña cuadrangular, que precisamente por ser cuadrangular nos indica que non é natural e que, lóxicamente, está relacionada ca Moura. Para que pode ser? Pois para depositar ofrendas, para queimar vísceras, para facer tarefas de adivinatorias, para algo deste tipo. En todo caso, aquí hai un contexto que é coherente e significativo, non? Sabemos, pedra central, prominente, regularizada, con escalegriñas, con isto que en arqueoloxía se lle chama lacus, da derivación logo para as linguas romances, lagoa, lacus, non? A raíz é esta. E temos tamén a Moura. Este deseño que temos aquí, máis ou menos, aparece noutros sitios. Non formalizado exactamente desta maneira, pero sí moi parecido, non? O sea, unha peza central, cunhas escaleiriñas e cuns lacus, non? E, por exemplo, pois os santuarios de Panoias e Axeris en Portugal, ou agora, recentemente, o caso de Armea en Allariz, que se ten empezado a investigar o ano pasado. Pois isto é algo moi parecido. Non é exactamente igual, porque temos que insistir que o mundo galaico da segunda idade do ferro, como os comentaba antes, non é uniforme, non é? É moi dispar. É moi dispar. Entón, compartillan rasgos, compartillan elementos, pero logo hai, digamos que, formalizacións pois moi distintas. Fixadevos noutra cousa máis, que isto que é o que rixe todo está alineado cas portas. Fixadevos, é dicir, que aquí temos un eixo norte-sul que está organizando todo este xacimento, que, por tanto, estas pezas construtivas que nos vemos non están postas ao azar. O sea, podes decir, bueno, pues sí, mira, tens moita razón que aquelo pode ser unha porta, pero pues pudo ser que chegara un canteiro e foi facendo. Neste momento non. Aquí non houve un canteiro que foi facendo. Aquí houve unha persona que pensou antes e que lle mandou o canteiro ir facendo según un proxecto previo. Por que isto é importante? Pois é importante, se atendemos o que decía Pomponio Mela
a respeito dos druidas na Galia, que eran especialistas en temas de estrelas e outras cousas, pero, sin embargo, non quedaron documentos onde viramos ese saber, non? E aquí sí que temos un reflexo dese saber. Non sabemos, non sei se foi o druida ou outro señor que se chamaba con outro nome, non? Pero así para entendernos. Desde logo, tivo que ser unha persona que tivera moita cabeza. E cabeza, logo veremos canta máis cabeza tiña ese señor que a figura da Moura vese ao mediodía, está nun eixo oeste-este perfecto, de tal maneira que no equinoccio de primavera, o sea, cando se inicia a primavera, con todo importante que é a primavera, non? Nos ciclos de producción, a vulva da Moura enchese de luz e a ninguén se lle escapa o simbolismo que ten todo isto, non? Co tema de fertilidade, de producción, etc., etc. E aquel antropomorfo pequeno vese nada máis que a tardiña. E está feito tamén a propósito, o sea, que esta xente é virguera e sabe facer moi ben as cousas. Por que isto non está máis alisado? Porque lles deu igual, porque les encontraron que o granito, esta rocha, xa tiña un ángulo de inclinación abondo e non tiñan por que facer máis... non teñen por que facer máis cousas. Ben, vamos a continuar. Quero que vos fixedes en dúas cousas. Nesta abertura que temos ali enfrente, que vamos ir a un sitio máis pequeniño e vamos ir entrando pouco a pouco, porque non collemos todos de golpe. E isto que temos aquí enfrente, que está parcialmente oculto, está parcialmente oculto por esta pantalla de eucaliptos. Eso é o Monte do Gato. O Monte do Gato é un referente xeográfico comarcal. Cando se vai pola Nacional Sexta para Lugo, na Costa do Sal, e se mira para a dereita, hai unhas pendentes enormes, ese é o Monte do Gato. Cando se vai pola estrada de Betanzos para Curtis Melide, por aquí enfrente, e se ve uns pelouros enormes de granito, eso é o Monte do Gato. Entón, Manuel Santos Estévez, que é o grande investigador galego en temas de santuarios desta época, di que existe unha relación dos santuarios con puntos xeográficos relevantes como son os montes. E sabemos, por exemplo, que no mundo celtibérico, que está xusto ao lado do noso, do galaico, tamén acontece pois algo moi parecido, non? Onde hai montes que van a ter pois unha relación moi moi importante. Cale aquí a relación? Pois que cando son as candelarias, que son el 2 de febreiro. Sí. O sol a primeira hora da mañá se pon aí enfrente e entra por aí. Nas candelarias coincide con unha festa celta que se chama o Imbolc. Non sei se está ben pronunciado ou mal pronunciado. E ten moita relación esta festividade con unha deusa que se coñece nas Illas Británicas que se chama Brigid. E desta Brigid sabemos as atribucións que teñan pola continuación que ten logo no mundo brito-romano, que ten moito que ver con isto, con temas de fertilidade, fecundidade, bla, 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 bla. O sea, é dicir, que ese sol que se introduce por aí non é casual, sino que ten tamén que ver co tema da Moura. Non é solamente que estexa dentro do eixo de simetría, sino que ademais coincide con todos os atributos que ten. Logo veredes, vos podes ir metendo, fai un pequeno localiño, temos que volver a pensar en categorías de arquitectura. Ese local non vale para nada, non vale para vivir, non é un sitio para facer manufacturas, e a parte de diante rebaixouse toda, deixouse como unha gran xanela que tampouco ten moito sentido, salvo para que nestas datas especiais o sol entre directamente. E tamén quero que vos fixedes nesta pedra grande que temos aquí enfrente, logo abredes por dentro, non? E fixadevos que por dentro está totalmente aplanada. Ahora ahora con esta luz non se ve moi ben, pero na parte superior ten un pequeno rebaixe
que é unha especie de nicho, vamos a ver, un nicho é para meter a caixa con morto, pero un nicho tamén é un pequeno rebaixe cuadrangular. A iso me refiro, non? Entonces, tamén sucede algo simbólico, non? O sea, cando entra a luz e peta contra esa lousa, pues tamén é algo interesante. A verdade que, se queredes, podes baixar a ver o... Ahora, sí.